que adícanlle moito tempo ao baile, a danza e a música galega da Coruña, de Perillo, que dirixe María de Pilar Pardo de la Iglesia. Eu rogaríalles que para que non se encontraran así un pouco fríos neste seu debut, lles dedicaran uns aplausiños máis ou menos. Corte que isto pedino para todos os grupos debutantes, que non vayan a pensar que porque eu tamén ando por ali pola playa algunha vez que teño unha certa predilección na presentación, non. Alégrame moito Pedoiros da Noia, danza que arrinca dun tema popular do século pasado con algunhas variacións. As mozas intentan que os mozos bailen con elas, eles amosanse diferentes, pero depois van bailar, como pasa sempre. A muller gana de homem. Pasa Corredoiros da Noia polo grupo Semente Nova de Perillo na Coruña.